Prevemos que sexa un acto sincero no que se proxectarán unhos vídeos e unhas imaxes sobre a vida do Manuel Fraga e no que intervirán, ademais do presidente do Partido Popular de Galicia e o propio presidente nacional e presidente do Goberno, Mariano Rajoy. A nosa intención é que interveña en nome da familia unha neta de don Manuel e que teña lugar tamén a intervención do presidente Albor como antecesor na presidencia da Xunta polo Partido Popular de don Manuel Fraga. Esas serían as 4 intervencións nun acto sincero no que se están producindo e iremos dando conta daqui ao sábado das confirmacións de asistencia que se vai a producir, digo, de outros lugares de España, de outros representantes de outras comunidades autónomas e membros do Partido Popular, pero, dende logo, do que estamos seguros xa podemos adiantar é que, xa digo, quixemos facer un acto sinxelo nun lugar como Auditorio de Galicia que estamos seguros que estará cheo a rebosar e que os militantes que teñen oportunidade de poder achegarse, en nome de tantos e tantos, de 100.000 militantes do Partido Popular de Galicia, e estou seguro que de moitísimos máis de España, lle podamos facer ese último homenaxe xa do seu partido a don Manuel Fraga.